Que lle guste o fútbol, eso o primeiro, e pois as capacidades, pois é obvio que teñen que ter un mínimo, pero sobre todo un valor importante que lle guste, que sinta pasión por este xogo. Home, tampouco é que teña moita experiencia como adestrador en diferentes sitios, como si tuven como xogador. Estiven en Melilla, estou aquí, imagínome como en outros sitios, e aquí sinto como é. Non é fácil, a veces adestrar na casa ten cousas boas, pero o que a presión da profesión, esa obligación, ese gusanillo de tanto adestrar como de facer obligacións, de competir, sendo na casa, traballando na casa, a veces multiplícase sobre todo no bobo tamén, pero parece que doen máis as cousas malas cando non che saen as cousas, ou entonces, bueno, é distinto, é de máis responsabilidade sempre na casa que fora, seguro. Eu creo que vou ser sempre xogador, é dicir, encántame adestrar, é dicir, eu cando a última época miña de xogador, de feito, eu creo que deixei de xogar en segunda vez, xogando o período de ascenso a segunda A, é dicir, ao nivel non tiven lesión que me apartara, pero si a cabeza me iba demasiado hacia outro lado, e era moi pesado xa como xogador. A profesión de adestrador encántame, disfruto moito con ela, pero teño ese gen futbolista, o que sinto un futbolista dentro do campo impagable, moi difícil de adquirir noutros ámbitos, así que os que sexan futbolistas que o disfruten e que eso queda pa sempre. O sentimento é absolutamente o mesmo, o que dixen moitas veces desde o principio, é dicir, isto salvo temas burocráticos, de siglas, de letras, de papeles, o fútbol é sentimento, o sentimento do Deportivo Ourense é absolutamente o mesmo, incluso potenciado, é Club Deportivo Ourense. Aí non teño duda nin eu nin todos os que estamos detrás, senón non estaríamos onde estamos. Para mí non houbo tránsito en canto a eso que move a vida, que move o fútbol, ese que non se mide, ese sentimento, o tes ou non o tes. Unión Deportiva Ourense ten o sentimento que tuvo sempre o Club Deportivo Ourense, e trataremos que sexa así no que quede de vida, o que os que veñan detrás que casi o perciban como perciben agora. Posiblemente o casi non haber desconectado da temporada pasada, é dicir, eu creo que esa inercia, cando acabou a tempada, así que, bueno, deuse continuidade ao grupo, eso ao final danos unha serie de hábitos tanto diarios como de xogo, uns automatismos, e un conocernos, e un saber conocernos entre nós, que nos deu ese impulso, esa inercia de rebelarnos contra a competición, a ver que somos capaces de facer, e vímonos que estamos competindo, que vamos a máis, e vamos a seguir tratando de crecer, é dicir, non vamos a parar, é dicir, non paramos no tránsito de temporada de preferente a temporada de terceira. Ahora vamos a tratar de seguir sabendo que somos, sin olvidarnos, eso témolo moi claro, pero gustaríame tamén que se percibise a ambición que nos temos dentro, que poucas veces a trasladamos afora, que a xente sepa que desde dentro somos moi ambiciosos na nosa mellora, non sabemos hasta onde, porque non somos adivinos, pero sí que interiormente no vestuario, no día a día, tanto nós como corpo técnico e os futbolistas, eu vexos tamén con esa mirada de podémolo facer mellor, vai seguir sempre estando dentro do que é o vestuario, e esperemos que se vexa reflexado onde é importante, que no terreo de xogo, e a segunda volta pois sexa todavía mellor que a primeira. Tampouco, eso, somos capaces de facelo, e se o facemos, pois seguro que vai seguir disfrutando a xente como ata agora.
falamos moitas veces del. Eu cada vez que escoito o nome de Marcón, non sei, porque houve moitos, é dicir, o inverno foi duro o ano pasado, moi duro, é dicir, puxémonos unhas expectativas moi altas, puxemos toda a nosa parte para que as cousas saísen ben, pero había moita mezcla de moita confusión, a competición non entende de sentimentalismo, por momento que nos quixéramos adestrásemos ben, non nos víamos aí arriba, non nos víamos ascendidos en outubro, en novembro, en decembro, xaneiro. Pasamos un inverno fastidiado que creo que chegou ao punto de Marcón, onde se nos escapou ese partido, víamos a clasificación que botábamos contas e non salía, parecía que se había acabado ese soño que nos habíamos marcado, e sin embargo foi brutal o que pasou dende aí, porque tanto que non saían as contas, facendo sin perder ningún, nin empatar ningún partido, ascendemos no último minuto. Eu volvería a revivir o partido de Atios, o final do partido. Non teño tampouco, eu tampouco son moito de andar volvendo para atrás, pero eu creo que ese partido, ese final de partido, esa celebración, eu personalmente teño poucas imaxes, é dicir, si me gustaría disfrutalo máis, é dicir, pues mira isto, mira aquelo. Naquele momento foi sobre todo unha sensación de alivio que ainda ahora emociona, porque ao final é o bonito que ten esta profesión, cando che toca a cara bonita, como pode ser un ascenso e ver a todo o mundo, bueno, pues con ese peso encima que levamos durante tanto tempo, é un momento para revivir, pero como de momento non se descubriu esa pastilla, vamos a tratar de fabricar máis momentos desos e que o que veña, pues que os supere. Esa química, ese entorno, ese contexto, ese mezclarnos, para nós é clave. Es decir, creemos moito en eso, ante a pizarra e a química e a emoción sempre vamos tirar por esa química fabricada no día a día entre personas máis que futbolistas. Es decir, cando aí empezas a decantarte por unha balanza, nós somos así, os futbolistas van entendendo, eles tamén son así, senón estarían con nós. O club, o entorno do club xenera ou alimenta moito ese sentimento de grupo, de equipo, de rebeldía, de loitar contra as cousas. Entonces, bueno, pois creo que entre todo eso pois se xenera o que está xenerando, e nós vamos a tratar de, dentro das nosas competencias, tratar de seguir alimentando porque creemos en eso e porque a nós que nos vai ben, así que esperemos seguir estando á altura e que ese sentimento, esa emoción este por encima de outras cousas. O futuro temos lo que construir, nos no noso, é dicir, no campo, cas posibilidades que temos, o maior activo que temos a día de hoxe, a parte da afección, que o único que fai é apoiarnos e sufrir con nós desde dentro. No aspecto deportivo temos claro desde o día cero que este club ten que abastecerse da canteira, teño clarísimo, vaya, é dicir, nós o futuro pasa por aí, o que pasa é que, bueno, non vou estar aquí ahora volvendo a enumerar os inconvenientes cos que nos encontramos, e ante esas adversidades estamos demostrando que solucións, queixarse ao final hasta eu caigo me pesado a veces falando das limitacións que temos. Gusta máis avanzar, buscar solucións, e sobre todo tendo claro que é a miña opinión personal, o futuro do club vai depender moito do que veña de abaixo, do que estruturemos abaixo, o abastecemento, ese sentido de pertenencia que só che dá a canteira. Bueno, eso non, tengo que dar a veces os resultados, pero os resultados son efímeros, a canteira queda para sempre, así que o futuro vámoslo construir nós. Yo que si todos vamos nesa liña, eu sería pero moi optimista, porque ao final o riesgo non é tan grande. Si faz as cousas con ese corazón, esa pasión e crees neso, a ver a donde somos capaces de chegar. Non sei en que situación avanzará o club institucionalmente,
pero creo que deberíamos incluso doblar a apuesta no que a canteira se refire, así que esperemos que sexa así e que sigamos avanzando nesa idea. Do que te estaba falando, é verdade, é dicir, eu non son moito de números, son bastante idealista nese sentido, ese romanticismo que a veces se toma como negativo no fútbol, parece que é malo soñar, que é malo ter unha visión un pouco máis alá do simplemente. Eso todo é moi bonito, pero importante ganar o domingo. Esa é unha frase moi recurrida e creo que está facendo moito daño ao fútbol desde fai épocas, non da hora. O meu soño posiblemente sexa seguir soñando, que se pode construir algo e axudar a deixar algo que quede na sociedade, que quede como recordo neste club, así que a seguir soñando.